Pois todo isto, remontándonos moi atrás no tempo, empeza cando comecei a estudar a carreira de turismo na Coruña, despois estiven 11 anos fora de Lugo, en total, entre a Coruña, Santiago e 4 anos entre Italia, Francia, Alemaña e Inglaterra, pero por non entrar en detalles de toda esa época, deses 11 anos, pois eso, foron 11 anos de experiencias fora da cidade, a última delas en Francia, en ese momento, 11 anos despois, decido volver a Lugo un pouco antes do que tiña previsto, porque tiña pensado quedar un ano máis en Francia, pero o último proxecto co que estiven non me entusiasmaba cando comecei, entón decidín volver antes, insisto, do previsto. Volvo a Lugo e dase a oportunidade, a posibilidade, despois de tempo agardando, de acreditarme como guía oficial de turismo de Galicia. Insisto, algo que agardaba dende o ano 2009, e houve aí unha paréntese de 6 anos na que non se puido ninguén acreditar porque estaban cambiando, digamos, a maneira de acreditarse como guía. Xusto no 2015 ábrese a habilitación directa para os titulados en turismo con idiomas, como é o meu caso, así que xusto cando volvo a Lugo, no 2015, acredítome como guía oficial de turismo de Galicia en inglés, francés, italiano, castelán e galego. E cando regreso de Francia, claro, o ser imprevisto, no primeiro tempo estiven con traballos máis ben temporais, ata que en novembro dese ano 2015 consigo o meu primeiro traballo nunha axencia de viaxes e de aí engancho durante 4 anos en 2 axencias de viaxes e unha empresa de actividades turísticas traballando, bueno, pois organizando excursións, viaxes e todo tipo de proxectos. E ao mesmo tempo, neses 4 anos, fun experimentando como guía, xa que as axencias sempre precisan de guías para os seus grupos, tanto de guía acompañante como de guía oficial nas cidades, e é aí onde corroboro que hai un espazo de traballo moi interesante e ademais que me gusta, porque claro, antes de todo isto guiaran algunhas prácticas na Coruña e demais, pero nunca de maneira continuada. Así que neses 4 anos fun experimentando e tamén traendo xente xustamente aquí ao meu barrio do Carme, que tanto reivindico sempre, como saben as persoas que me seguides, como sabedes as persoas que me seguides. Así que nesas primeiras visitas guiadas, paseos guiados dentro das axencias, empezo a introducir cousas que a min me gustan, empezo a desfrutar moitísimo ensinando Lugo ao meu modo e Galicia ao meu modo, e sen darme conta vai chegando dunha maneira natural o que é o proxecto Guío do Guía como autónomo, porque, insisto, son 10 anos como guía, 6 como autónomo. No 2019 xa decido lanzar o meu propio proxecto, poñerlle o meu nome, poñerlle a miña profesión, e a partir de aí sí que xa é algo increíble, porque digamos que o anterior foi estupendo, tanto o que vivín antes de volver a Lugo, como eses 4 anos primeiros nas axencias, pero é certo que facerme autónomo foi un antes e un despois, porque a repercusión, a exposición, a visibilidade que tiven como profesional multiplicouse moitísimo, vivín moitísimas experiencias nestes anos, estou moi feliz agora de cumprir estes 10 anos, estar aquí de aniversario, cumprindo esta primeira década como guía, e poder contar ou recordar tantas experiencias destes anos. Realmente sempre conto que unha das claves de todo o proxecto Guío do Guía foi algo espontáneo que xurdiu neses anos nos que traballei nas axencias de viaxes, porque paralelamente na miña sociabilización na cidade, cando volvín de Francia, busquei espazos onde coñecer xente nova, xente de outros países, porque eu viña habituado a vivir fora, entón sempre me gustou coñecer xente de moitos lados. E cando volvín atopei o intercambio de idiomas que se fai todos os martes en algunha cafetería de Lugo, porque foi cambiando ao longo destes anos, e cos primeiros amigos que fixen, que eran da Bretaña, de Ecuador, de Italia, de varios países, fixemos un pequeno grupo de WhatsApp e un día propúxenlles ir pasear o río con meu pai. Ese foi o primeiro paseo, éramos 4 ou 5, era David Varela, Yesenia, Camille, o meu pai e eu, éramos 5. Foi o primeiro paseo, todos fixemos fotos, compartimos nas redes sociais e o resto de xente do intercambio preguntáronos
como podemos facer para ir a ver eses sitios, para descubrir eses sitios que amosades nas fotos. Así que o seguinte domingo, á mesma hora, domingo ás 4 da tarde no Parque Rosalía, decidimos volver a sair, e así sucesivamente durante 4 anos. Durante eses 4 anos nas axencias de viaxes tiñamos ese hábito de quedar todos os domingos para pasear por Lugo, que foi xenial porque foi un xerme da comunidade Guido Guía, nese sentido, empezou a xerarse unha comunidade de WhatsApp, e ao mesmo tempo foi un modo de experimentar e de descubrir moitísimos camiños e lugares de Lugo, porque naqueles paseos non había unha intención de guiar, sino que era aventura. Desa maneira, aínda que eu xa coñecía moitos camiños, porque o meu pai nunca conduciu e camiñamos moitísimos dous pola cidade, aínda así descubrimos moito máis porque tiñamos interese e intención de descubrir camiños neses paseos. Así que ese foi un pouco o inicio de toda esta comunidade, de toda esta aventura, e logo houbo moitísimos paseos e diversidade de temáticas que, sobre todo, diría, camiñaron alrededor da idea do menos coñecido. Primeiro Lugo menos coñecido, que foron 30 capítulos diferentes de paseos por Lugo, e logo estendemos a idea ás outras cidades galegas, incluídas as históricas, Tui, Betanzos e Mondoñedo, e nos últimos tempos moito facer descubrir algúns concellos menos coñecidos, concellos pequenos que quizáis non están tanto nos itinerarios turísticos e merecen estalo, porque todos os concellos de Galicia teñen curiosidades e interese moi grande, temos un gran patrimonio natural e cultural, e foi un pouco así como foi evolucionando todo isto. A pandemia foi un antes e un despois, porque a pandemia o que fixo foi poñer de moda ou en tendencia o que eu viña apostando de antes, que é o turismo local, o turismo de proximidade. Eu iso fíxeno nos 4 anos nas axencias de viaxes, cando comecei de autónomo, que xa digo, fíxeme autónomo 6 ou 7 meses antes da pandemia, e xusto chega a pandemia e claro, pon en tendencia o que eu viña facendo, que era dar a coñecer o próximo, ¿no? Incluso en algúns momentos da pandemia só se podía visitar ou camiñar polo municipio, polo concello de Lugo, ¿no? Entón, bueno, aí nalgúns momentos, claro, había aforos de 5 persoas, ¿no? De grupos de 5 persoas ou 6, que así fixemos durante moito tempo, pero logo, cando se iban abrindo eses aforos, foi un momento no que as administracións, xa sexan concellos, deputacións, xunta, contaron conmigo porque era un recurso para facer actividades nese momento no que non había tantas alternativas porque non se podía sair de determinados perímetros, non? Así que, sen dúbida, a pandemia foi un punto de inflexión, e logo o resto de puntos de inflexión eu creo que os marcaron as redes sociais, distintos momentos nas redes sociais, proxectos, xustamente a reportaxe que fixemos aos 6 anos, como esta dos 10, pois aquela reportaxe marcou moito. Bueno, houbo moitos momentos. Houbo 2 paseos que marcaron moito nese senso da cantidade, que foi primeiro a Coruña menos coñecida, que foi o segundo dos paseos polo menos coñecido das cidades galegas. A primeira fora Ferrol, bueno, obvio, despois de todo de Lugo, no? O primeiro dese ciclo das cidades galegas fora Ferrol, a segunda foi a Coruña, e viñeran, non me quero equivocar, creo que 136 persoas, que foi algo moi grande, sobre todo tendo en conta que era a primeira vez que guiaban a Coruña. Tamén é certo que eu vivira na Coruña, estudei turismo na Coruña, foi unha cidade importante do meu percorrido vital, e claro, veu moitísima xente, foi a primeira vez que guiei para tanta xente. E o segundo foi un dos últimos paseos, que foi en Guntín, que foi o récord, 231 persoas, no formato que fixemos co GDR no último ano e medio, que máis que paseo guiado xa é unha andaina en sí, un evento, digamos, aproveitando que ven tanta xente pois para pasear polo lugar, tamén a gastronomía, a música, bueno, é un conxunto de cousas. Este tipo de paseos foi máis un conxunto de cousas. En canto a calidade, diría que os grupos de 20 e 30 persoas quizáis foron os mellores, no sentido en que
é suficiente para que haxa moita proximidade, pero ao mesmo tempo bastante diversos. Son grupos bastante diversos, nos que fixemos moita amizade durante moito tempo, seguímola facendo. En canto a calidade, diría que son os de máis calidade, os de 20-30 persoas. Pensar en xente que leva vindo 10 anos as actividades, eso para min é fantástico. Logo, outra xente que igual leva menos tempo, pero que ven a todas as actividades, ¿no? Eso tamén son, xa digo, cousas increíbles que pasan en todo este proxecto. Despois, grupos de amigos, parellas que naceron ao longo destes 10 anos, a min faime moi feliz. Non sei como dicilo, o sea, son moitos detalles que, insisto, anímame moitísimo a continuar. Unha das cousas que máis me gusta de todo o que sucedeu é que a xente relaciona o meu nome con Lugo, cando eu son un apaixonado de toda a miña vida pola miña cidade, pola miña provincia, por Galicia. Entón, que a xente me asocie tanto a Lugo, incluso pasoume de estar ás veces lonxe de aquí, pasoume, ahora mesmo recordo, en Madrid ou en Tarragona unha vez, de falarme xente que eu non coñecía e dicirme: "Home, ti so guía de Lugo, tal, me encanta o que faz, sígote dende aquí". Xente relacionada con Galicia e ás veces non, porque no caso de Tarragona era un profesional do turismo que me seguía por LinkedIn e gustaba o que facía, non? Entón, estar tan ligado ao meu lugar, o que tanto lle quero e tanto amo, pois é algo que me entusiasma, que me encanta. E bueno, aparte, gústame tamén estar aquí participando, sumando e formando parte dun momento importante na historia de Lugo, que é todo este século XXI, coa Declaración de Patrimonio da Humanidade da Muralla, logo do Camiño Primitivo, da Catedral, agora a reivindicación de Lugo Patrimonio Mundial, que sexa todo o centro histórico da cidade Patrimonio Mundial. Bueno, formar parte de todo ese proceso encántame, porque creo que é un momento no que Lugo se está dando a coñecer ao mundo, o mundo está descubrindo Lugo, é algo que a mí me move. Xa o dicía antes co tema das redes, do audiovisual ou das propias visitas, da comunicación, de escribir, de todo, pois encantado de formar parte de todo iso. Eu creo que Lugo, xustamente, neste século XXI, como dicía agora, mellorou moito nese sentido, fixose un traballo de posta en valor, de querencia polo patrimonio, etc., pero aínda queda moita marxe e creo que temos que ser máis ambiciosos nese sentido, porque temos baixo os nosos pés un montón de historia única no mundo, porque a muralla é única no mundo, é a única muralla romana completa do mundo, a muralla máis antiga do mundo completa, pero temos moitas outras cousas únicas en Lugo, mesmo onde aquí estamos, no? Vía Romana 19, muros antiquísimos, a Xunta Seca que é Patrimonio Mundial. Temos moito que facer nese sentido, polo menos cometéronse menos aberracións que no século XX, que eso sí que foi tráxico, por exemplo, que se fixesen aparcamentos soterrados nunha cidade chea de patrimonio no seu subsolo, que se destrozara todo ese patrimonio, algo inesquecible. Por sorte no século XX, no século XXI non pasou tanto como no XX, pero temos que seguir mellorando, reivindicando, non sei, o sea, eso, reclamando que se defenda moito máis Lugo e o seu patrimonio, porque queda moito por facer, sen dúbida. O proxecto roda máis que nunca, sempre rodou, pero é certo que agora hai máis cantidade de propostas que nunca, máis variedade, e iso permíteme escoller entre un amplo abano de opcións, e me permite xogar con novidades. Xustamente agora estou cunha que dubidei moitísimo no tempo, que foi o tema da colaboración co sector privado, porque ao principio dábame medo posicionarme nese eido, e agora pois creo que sí que debo abrirme a colaborar pois tanto con proxectos gastronómicos, de artesanía, de produtos galegos, etc. Déronse posibilidades nestes anos, rexeitei moitísimas ao longo do tempo, e agora pois xa se estou aceptando porque creo que encaixa e que lle dá un plus tamén ao meu proxecto de variante. Todo este tema audiovisual, redes sociais, digamos que esa parte de comunicación sempre a traballei, pero non dunha maneira tan estratégica como últimamente. Últimamente creo que teño que aproveitar o ben que vai nas redes para divulgar máis que nunca Lugo, Galicia, o proxecto, e medrar por ese lado, non? Porque a nivel
A nivel guía, a nivel actividades guiadas, estou máis que contento, encántame a comunidade que temos, pretendo seguir sempre con ela porque é o que lle dá máis sentido a todo isto, así que a nova variante quizáis vai máis por ese lado que pola das actividades guiadas, que sempre haberá novidades, pero dentro do que xa existe, digamos, ¿no? Bueno, pois moitas grazas a toda a comunidade de Guido Guía por levar tantos anos apoiando, creando conmigo este proxecto, porque sempre digo que aínda que é un proxecto individual, como guía individual, é un proxecto moi colectivo. Tantos colaboradores e colaboradoras que tiven neste tempo, guías, historiadores, biólogos, artistas, todo tipo de profesionais que me axudaron e tanta xente que me acompañou nestes 10 anos percorrendo Lugo, Galicia, incluso outros países que estivemos tamén como amigos viaxando ás veces polo mundo. O gallá que non veñan 10 máis, sino moitísimos máis. De verdade, grazas por facer todo isto posible.